Esta mañá tiña lugar a presentación oficial do Festival Rock in Rian, no que ademais da organización do certame, que chega este ano á súa 17ª edición, tomaron parte tamén representantes das distintas empresas patrocinadoras, así como tamén autoridades. O festival celebrarase xa este venres e o sábado no Parque de Galicia, a carón do auditorio, cun total de 17 grupos no cartel, entre os que destaca a banda de punk Boicot. Leva unha mesma liña destes anos, vale, con cartel totalmente en galego, bueno, pois, un 90% en galego, si donde temos música a nivel internacional como a Boicot, que veñen dende Madrid, e música a Compañía Algazarra que ven dende Portugal. Por suposto, agradecerlle a esas 16 persoas que participan na organización do festival, do traballo que fan ao longo do ano, que se traduce en algo que se di e que se di moi lixeiro, pero que entendo que costa moito traballo. Por un lado, darlle continuidade durante tantísimos anos á organización do festival desta magnitude e apostando de maneira moi clara por bandas, por música en galego. O festival conta este ano co patrocinio de varias empresas, como é o caso de Estrella Galicia e Congalsa, así como tamén co apoio da Xunta de Galicia e da Deputación da Coruña, que coas súas aportacións fan posible que poida celebrarse. Desde a área de Cultura e Lingua da Deputación valoramos todo o que este festival representa. O carácter colaborativo entre asociacións de base do Concello, a aposta por unha produción cultural elaborada na Galiza en galego, a implicación dos centros educativos nas actividades realizadas, o apoio ás bandas emerxentes, a diversificación das actividades ao longo de todo o ano, o compromiso coa lingua, o respeto ao medio ambiente e ao territorio, a divulgación turística do Concello desde un punto de vista cultural e musical que atrae un turismo respetuoso co noso, a capacidade para xuntar a diferentes institucións, entidades e empresas nun proxecto común. Pero o festival será moito máis, con actividades tamén de balde para disfrutar toda esta semana, e que arrancarán xa mañá martes cunha actuación de maxia na Praza de Padrón, ou o mércores co Rianxoga, un encontro de xogos populares. Tampouco faltarán o tradicional rock infantil, o xoves, ou os tradicionais pasabares e a animación de rúa, o venres e o sábado, os que se sumará tamén a clasificatoria da Liga Ceibarrimas 2025. Ademais, o festival contará con zona de acampada gratuita e tamén de comida. A venda de entradas e os abonos para os 2 días está disponible a través da web www.festivalrockinrian.gal.